O patrón maior de Rianxo reclama máis sardiña para evitar que o xeito teña que amarrar. A flota consumiu máis do 60% e teme que se esgote a cota en xullo, o que deixaría sen actividade os profesionais de Rianxo. A sardiña é o obxectivo principal e case que único do xeito. Esta arte é a que está a manter a actividade no porto e na lonxa de Rianxo. Sen embargo, o patrón maior local, Miguel Iglesias, apunta que as embarcacións terán que amarrar pronto pola falta de cota dispoñible. A actividade que temos é o xeito, pero, bueno, como sabemos, a cuota que está establecida xa vai, me parece que era un 63 ou un 64% de consumo, supoñemos que ao ritmo que vai, que a mediados de julio estea pechado todo o xeito. Terán que buscar unha solución porque somos embarcacións de baixura, embarcacións que non perjudica o stock da sardiña, tampouco é insignificativo as capturas que collemos nós, deberían de buscar unha solución porque senón pararía a flota por completo, pero en general, porque marisqueo non hai, o xeito no verán é o que se dedica a maioría de xente, e o que farían é unha parada general das embarcacións, polo menos deste porto. Recorda que é unha arte tan selectiva que só se captura sardiña, xouba e moi de vez en cando bocarte. O xeito ten un cupo de 80 kg por embarcación e día para pescar sardiña, polo que se fixeron bons números no San Xoán. Sardiña está habendo dentro da ría, están acollendo aquí ao pé de Rianxo xa, está habendo. Precios que estuvo bastante ben, non baixou de 5, todo de 5 para arriba, pescaron ben e venderon ben tamén, a verdad. As expectativas de duración desta campaña non son moi positivas, polo que pide accións para manter aberta a sardiña e garantir a actividade dos profesionais que cada vez teñen menos opcións de traballo no mar. Teñen que buscarlle unha solución á pesquería, sobre todo a pesquería de baixura, unha pesquería que é dentro, en aguas interiores, deberían de mirar por o tema de que as embarcacións de unha persona, dúas personas, non queden paradas. Teñen que cambiar o criterio, ou senón teñen que empezar a pensar de que o marisqueo, como está caendo, de aumentar a cuota que lle corresponde ao xeito. Eso mínimo. Eu xa ben diría que non estuéramos incluídos dentro da cota, porque ao final é insignificativo as capturas que collemos nós. Esta campaña está a ter unha vintena de embarcacións no xeito, sen embargo, Iglesias apunta que O problema é que ao non haber marisqueo, cada vez ven que o marisqueo está caendo, estánse dedicando máis xente ao que é ao xeito, quere invertir agora máis nas pezas e en todo, a dedicarse a eso, porque ven unha salida. O problema vamos ter de cara a anos que veñen, po ano, para dentro de 2 anos, aí vamos ter un problema moi grande. pola incógnita que hai alrededor da cota da sardiña. Eso digo das aguas interiores. En aguas interiores hai países hai autonomías como o País Vasco que eles nas aguas interiores gobernan eles. Nós, en cambio, aquí non facemos. Sabemos que é a especie a que prevalece polo tema a nivel estatal e din que non se pode pescar, pero deberían de buscar unha solución. Como digo sempre, somos unha pesquería insignificante para a captura da sardiña, non repercute no stock da sardiña, e eu penso que nos deberían de sacar deste cupo que temos establecido po xeito e deixar, non digo cancha libre, dentro dunhas cuotas, igual, establecidas por barco e persona, pero fora para que non nos pechen, porque senón é a ruína das artes menores. Debido á alta posibilidade de que se peche a captura da sardiña e da xouba a mediados de xullo, quedaría no aire a celebración da Festa da Xouba en Rianxo. Aí nós estamos falando estes días aí atrás polo tema da Festa da Xouba, que como acaba o cupo, a festa non se vai poder celebrar. Iso teremos que falar que a Consellería e que teremos que facilitar ou teremos que chegar a un acordo, polo menos para que ese día puntual, si nos deixen ir pescar e poder suministrar a festa que leva, me parece que son máis de 30 anos facéndose, que continue facéndose, e que non sea polo tema de cuota que quede fora cando hai. O patrón maior rianxeiro pon no foco esta necesidade de contar con máis cota de sardiña para manter a actividade dos profesionais nun ano moi complicado.